Campo a través polo Centro de Interpretación de Terras do Miño. Son os participantes dun dos obradoiros medioambientais e gratuitos que ofrece a Deputación. Unha chea de xogos e divertidas actividades para achegalos á natureza dunha maneira lúdica. Estuvimos inventando unha historia dun asesinato porque encontramos varias pistas e Carmo, que é unha monitora, se disfrazou de bruja e tuvimos que encontrarla. E ese soamente foi o comezo. Nesta xornada tocou observar e coñecer a fauna que rodea o río Rato. E para iso, nada mellor que facer... Un pez con imanes para pescarlos, haciendo un juego. Grandes, pequenos ou de diferentes cores. Estes rapaces botaron a andar a imaginación para deseñar os mellores peixes. Un xogo no que, ao ritmo da música... Armáronse de paciencia para intentar pescar con estas cañas feitas a man algúns destes pececiños. Unha oportunidade na que tamén poñen en práctica outros valores. Tiene el valor de la amistad, el valor de la alegría, el valor de la honestidad, el valor de la sinceridad, de la amistad, de la imaginación, ¿qué más cosas? Del compañerismo. Actividades entretidas nas que se converten en verdadeiros artistas. Cambian os pupitres polo medio ambiente. Mejor que en el cole, porque están encerrados haciendo deberes. No me va. Estes obradoiros deseñados para todas as idades continúan ata o mes de setembro. Actividades infantís e en familia destinadas a coñecer a nosa contorna.